Entón, o que estamos aquí hoxe é para pedirvos axuda a todos os grupos, para que nos apoyedes na nosa petición de que non eliminen unha praza definitiva de infantil no cole de Coan. Esta profesora está con curso de 3 anos, de infantil de 3 anos. Lle quedaban 2 cursos máis con esta etapa, con este grupo. Por un curso van a deixar que estes rapaces de 3 anos teñan unha profesora diferente no próximo curso e o mellor outra diferente porque non se vai volver a incorporar e porque tiran de profesorado temporal. Pois queremos que o vínculo emocional, queremos e sabemos que o vínculo emocional nestas etapas é fundamental para a aprendizaxe e nos parece moi grave que por un curso académico rompan o dereito destos, vulneran o dereito destos nenos a ter a mesma profesora toda a etapa. O inspector xuntouse con algúns membros da directiva da AMPA e comentounos que hasta que non haxa 28 matriculados non se desdobrarían 2 liñas, 28. Eso significa que a lei permite ata 27 alumnos de infantil na mesma clase. Non sei se vos tendes ou tivechedes fillos, máis de un fillo na idade de infantil, nesa franxa de edad, e non sei se vos podedes imaginar 27 alumnos de 3 anos ou de 4 anos na mesma aula. Está claro que ali van a estar, pero nós non queremos un cole onde os nosos fillos, onde aparcar os nosos fillos. Nós queremos un cole que estén atendidos por profesionais e que lles ensinen unha etapa que nos parece fundamental. A lei tamén di, a lei que defende o inspector na que se avala para suprimir esta praza, tamén di que o número de alumnado en primaria é máximo para unha aula son 25. En secundaria son 30. E que os repetidores non computan. O sea, pode haber 25 alumnos nunha aula e 5 repetidores, porque non computan dentro da ratio que se ten que manexar, o número de alumnos por aula. Vale, eu, ademais de ser nai, son profesora de ensino secundario e vos podo asegurar que un alumno repetidor, unha alumna repetidora, nos leva moito esforzo, porque precisamente é un alumno que fracasou no sistema educativo, entón necesita máis axuda para non volver a fracasar. Esta lei o que fai é decirnos ao profesorado e aos pais das nais que se o teu alumno non vai con toda a súa clase e ten que repetir, non merece máis axuda. Ao contrario, pode facer que o grupo sexa máis numeroso, donde vai aí. Esta lei tamén di que o alumnado con necesidades educativas específicas computa como un máis, non reduce a ratio dunha aula. Está claro que a lei non se fixo para que a calidade do ensino se mantivera, fixose para cadrar os cartos. E o centro mandan os seus fillos os que escribiron esta lei, mándanos a pública. Mándanos a pública. Pois non o creo. A maioría da xente que escribiu esta lei seguramente manda os seus fillos a privada, porque saben perfectamente que os cartos na calidade do ensino sí importan. Só hai que ver, non sei se algunha tiveches a posibilidade de ver as instalacións de Peteteiro, son espectaculares. Te dá ganas de chorar das diferencias que hai entre unha instalación dun cole público, do cole de Calo, da Ramallos e dos Tilos, e de Peteteiro. Non hai color. E onde van os fillos da xente que escribe estas leis? O cole público de Calo non. É que é moi fácil existar unha lei para fillos de outros. Eso está chupado. É moi fácil escribir 25 de infantil. Ata 27 non desdobramos 2 líneas. Eso está chupado, porque non é cos teus fillos. Pois tampouco queremos que sexa cos nosos. Olé!